Dentro das comunidades vexetais que aparecen nesta zona, igual vos preguntades cales son as especies que viven aquí. Nas zonas máis ruderais, no bordo dos camiños, atopamos, por exemplo, a cebada brava e as chantaxes, acompañadas tamén pola lucerna da Arabia e o trebo branco nas zonas máis de herbeira. En lugares con suficiente humidade, encontraredes a erva de ouro. Fixadevos a dramática escena que acontece na súa flor, onde unha araña cangrexo está a rematar ca vida dunha presa. Tamén, como vedes neste caso, aínda que a unha escala de menor tamaño, sucedese a interacción depredador-presa. Ata agora, todas as especies vexetais citadas son colonizadoras, ideais para ambientes que cambian continuamente. Pensade no pisoteo continuo ou incluso nas segas frecuentes. Pola contra, na zona de matogueira, o ambiente é algo máis estable. A especie máis representativa deste mato é o toxo. Esta matogueira é esencial para a presencia de moitos animais, non só porque é un lugar para a procura de alimento, senón tamén por ser o lugar de refuxio. Mirade esta vespa papeleira fabricando o seu niño no toxo. Estas vespas son depredadoras que consomen grandes cantidades de irugas, pero ademais visitan as flores para obter o néctar, que lles dará a enerxía que precisan para o voo, participando, polo tanto, na polinización. Incluso outras plantas benefícianse desta matogueira. Fixadevos nestes fíos que vedes no toxo. Son unha planta parasita, as barbas de raposo. Mediante unhas raiciñas especiais, os austorios, extraen da planta hóspede os nutrientes, xa que estes vexetais parasitos non teñen clorofila. Entón, despois de todo isto, xa tedes un pouco máis clara a importancia dos factores bióticos nos ecosistemas?